O delegado da Xunta en Ourense, Manuel Pardo, anunciou hoxe que o Goberno galego vai licitar este ano a rehabilitación integral do Colexio Manuel Luis Acuña, unha actuación que superará o 1 millón de euros de investimento e que se enmarca no Plan de Nova Arquitectura Pedagóxica 2024-2028. Así o avanzaba con motivo dunha visita ao centro educativo para supervisar o estado das obras de renovación duns vestiarios existentes na planta semisótano. Son pequenas actuacións de mellora nos centros educativos, que neste caso consiste en a adaptación dos vestiarios que están na planta baixa para transformarlos en aseos, co gallo de que os cativos e cativas que estén no recreo pois teñan unha accesibilidade fácil, o que sería a un baño sin ter que subir a un andar superior. Ao mesmo tempo tamén para anunciar que dentro do Plan de Nova Arquitectura Pedagóxica está previsto como anticipado de gasto unha actuación importante dotada de máis de 1 millón de euros da reforma integral do que é a cuberta e envolvente deste centro educativo. No que atinxe a rehabilitación integral, a intervención contempla a renovación total dos 1.200 metros cadrados de cuberta e inclúese a mellora de accesibilidade no acceso peonil á parcela desde a Rúa Hórreo e a corrección da pendente nun tramo de beira rúa que rodea o edificio. Estamos moi contentos de que nos veña a reforma que estamos esperando, porque é necesaria tanto para o tellado, tanto para os aislamientos, que os temos moi vellos.